Sabedes que teño aquí? Allo. Ai, coño. Espera, vou volver a enseñar porque se me cae o teléfono co vento. Sabedes que teño aquí? Allo, picadiño, recién picadiño, está molladiño. O allo é un antibiótico natural, antibacteriano, antifúngico, ten propiedades antiparasitarias, tanto para nós como para as galiñas. O sea, consumir allo crudo así, de vez en cando, picado e machacado, non vale tragalo allo enteiro porque nós cajaríamolo como o tomamos, o noso estómago non desfai. E as galiñas venlle moi ben de vez en cando, sobre todo para os parásitos que poida ter dentro. Non vos pasedes, só un pouquiño, ao mellor pois un dente de allo para cada 2 ou 3 galiñas. É só unha vez ao mes, eu doulle unha vez ao mes e justaslle. Non é que lle guste moito comelo así crudo, pero como unha vai a comelo, e cando lle botas unha cousa que é pouca cantidad, todas queren, porque se lle botara unha tonelada, dirían, bueno, só comerei despois, bueno, pero como vai a unha a comer, e se é pouco, non, a mí non me gusta, pero se o vas a comer ti, tamén o como eu. Esa é a maneira de pensar que teñen as galiñas, non as miñas solo, as galiñas en general. Antifúngico, antiparasitario, antibiótico, antiinflamatorio, isto é todo anti que podas imaginar. Churras, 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 churras. Isto é para crear expectativa. Churras, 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 churras. Aí vai, Aí van. Non existe mellor desparasitario natural interior para as galiñas. Unha vez ao mes, manito de santo.